Foi neste baixo situado na rúa número 9 do Doutor Torres de Palmeira onde se produciron os feitos a pasada tarde, cando a policía chegou á vivenda alertada por un familiar do presunto agresor, o que chamou para comunicarlle o que acababa de facer, atopou o corpo sen vida de Andrea, de tan só 24 anos, con varias coiteladas no pescozo, o abdome e o tórax. Ao seu lado xacía o seu presunto agresor, Jul Príncipe, tamén con varias feridas en estado moi grave. Os servizos de emerxencia lograron reanimalo e estabilizalo para trasladalo ao Hospital Clínico de Santiago, onde permanece na UCI baixo custodia policial e xa fora de perigo. O levantamento do cadáver da vítima producíase pasadas as 9 da noite ante o estupor dos veciños desta pequena e tranquila localidade, onde aínda non podían crer o acontecido. Esta mañá despertaban conmocionados polo tráxico suceso que ninguén podía agardar, posto que se trataba, din, dunha parella aparentemente normal. Víalos pola calle como se fora unha parexa normal. Saludaba para arriba, para baixo. Unha maravilla. Nós somos aquí de arriba, ela vive aquí, baixamos para o médico, baixamos para a tienda, baixamos para todo. Encontrábamos o giro, que pena. Encontrábamos a todos. Que pena Pena grande. Conocía de vista, de decirle buenos días e buenas tardes, pero nada máis. El tamén non teño visto aquí, pero xa hai moito tempo. Agora eu xa había tempo que non había. E non podo dicir nada porque non sei. A min onte cando me dixeron paralizáronse as pernas. Ollo dicir, e de noite non dormí, non sei o que dicir, dormir. É tranquilo que aquí en Palmeira é a primeira vez que pasa un caso destes. Siempre son noticias moi desagradables, traumáticas e todo o demás. Aínda que estaban separados, eran frecuentes as visitas do home ao domicilio, posto que tiñan un fillo en común de 2 anos. O presunto agresor contaba con antecedentes por violencia de xénero, tras unha denuncia interposta por unha parella anterior. Sabemos que o presunto agresor no ano 2019 xa estivo detido por un caso de violencia machista, tivo que facer traballos comunitarios no Grupo Municipal de Emerxencias. Dende aquel momento até agora non tiñamos constancia de denuncias previas, nin tampouco o Centro de Información a muller do que dispoñemos no Concello tiña constancia de ningún tipo de problema. De confirmarse que se trata dun caso de violencia de xénero, sería a primeira vítima mortal en Galicia en 2024. No que vai de ano foron asasinadas en toda España 7 mulleres a mans das súas parellas ou exparellas.